Mañá é o Día Internacional da Muller e da Nena na Ciencia, unha xornada na que se pretende visibilizar o papel da muller neste sector, co obxectivo de que as máis pequenas poidan ter referentes aos que seguir. Con motivo desta celebración, o Concello de Pontevedra celebrará este venres 2 eventos, os cales irán en torno á activista Greta Thunberg. Hai algo aí que nos está dicindo que as mulleres, no ámbito da ciencia, no ámbito ademais do protagonismo e do activismo político, pois empezan a dar uns pasos pois que ao mellor noutros tempos sería moitísimo máis complicado de facer, non? A primeira actividade levarase a cabo o venres pola mañá no Teatro Principal, un evento destinado aos alumnos de quinto e sexto de primaria e de primeiro e segundo da ESO e que contará coa presenza de Joana Magallaes. Os centros que queiran inscribirse deberán facelo na Alcaldía do Concello ou a través do Servizo de Normalización Lingüística. É unha activista, divulgadora, científica e feminista. Creo que vai ser un encontro moi interesante cos estudantes. A xornada rematará cunha mesa redonda na Casa das Campás, titulada Muller e Ciencia. Esta actividade contará coa presenza de 4 mulleres do sector: Sana Álvarez, Rosana Malvar Pintos, Peregrina Quintela e Elena Vázquez. O evento comezará ás 8 da tarde e estará aberto ao público.